Ola. Bueno, continuamos coa seguinte sesión, a última que pecha este primeiro día de FIGA. E como dicía antes, disculpo a presenza de María Soliña, directora de contidos, porque por un imprevisto pois de última hora non puido estar con nós agora, pero deixou escritas unhas palabras de introducción a esta mesa que paso a ler a continuación. A tradución dunha lingua a outra para facer accesible unha creación audiovisual non é unha mera cuestión técnica ou lingüística. Os factores culturais, as tradicións de recepción, a escala das economías audiovisuais e as condicións laborais inflúen enormemente no proceso de traducción cultural dos filmes, series e creacións audiovisuais. Pensar como facer chegar o noso universo cultural a través duns subtítulos ou dunha dobraxe ou a inversa, cavilar en como achegármonos na nosa lingua a outros universos culturais e ao que se dedican os participantes na seguinte mesa. Samuel Solleiro subtitula para cinema en sala e festivais. María Suárez crea subtítulos para series de plataformas. E Charo Pena dirixe dobraxes, adapta os textos audiovisuais e interprétaos como actriz. Nesta ocasión, guiará o intercambio de experiencias María Teresa Veiga, coordinadora do Máster de Traducción Multimedia da Universidade de Vigo e que, a máis de ter sido traductora, imparte aulas de aspectos interculturais na traducción multimedia e está especializada no estudo da traducción audiovisual cara ás linguas minorizadas. Deixo vos con eles. Moitas grazas. Pois eu quero darvos a benvida a todos a esta mesa que xa presentou Miguel. Quería agradecer en primeiro lugar á organización que me tivese invitado a estar aquí para moderar esta mesa e en segundo lugar que pensase nun evento dedicado á lingua no ámbito audiovisual, dende a industria, non dende os propios traductores, que ao final sempre estamos falando entre nós, pero moitas veces non trascende a voz cara a cara a outros sectores, non? Entón, como dixo Miguel xa na súa introdución, para nós, para todos, a traducción é unha peza fundamental do quebra-cabezas dos produtos audiovisuais, non? É unha medida básica de accesibilidade, é dicir, antes o meu compañeiro Pablo Romero falaba de considerar dende o inicio a accesibilidade, dende o inicio da produción, non? Dun determinado produto audiovisual, evidentemente a traducción, xa subtitulado para dobraxe, é unha medida para garantir que os nosos produtos audiovisuais chegan a públicos diversos. Con públicos diversos, queremos decir, con moitas características diferentes. Ninguén dubida, penso, hoxe en día da importancia da traducción audiovisual, porque, por unha parte, garante o acceso a diferentes contidos na lingua propia, ou debe garantilos. Si este aspecto está garantido, vamos contribuír a que o galego, neste caso, teña unha situación normal, que xa sabemos que non a ten. Vale, entón, sempre que hai unha lingua minorizada, e minorizada quere dicir que non é minoritaria porque dentro da poboación que fala esa lingua non é unha lingua minoritaria, senón é que é minorizada fronte a outra lingua máis forte, pois precisamos certos recursos como garantir o acceso a contidos audiovisuais que son do noso ámbito cotiá. E, por outra banda, permite gañar terreo no caso das producións propias en galego para exhibir ante outros públicos e para chegar a outros públicos. E ademais, para min, preserva a identidade dos falantes, non? Porque é unha cousa importante. Eu vexo moito, hoxe en día, entre o público adolescente, uns acentos un pouco raros, unhas expresións un pouco raras, na súa fala espontánea. Esa fala espontánea está influída por uns patróns lingüísticos que, en principio, non son os propios, non son os nosos. En moitos casos temos a responsabilidade, as traductoras e os tradutores, e as persoas que están detrás das encomendas de traducción, que non transmitimos a nosa cultura como debemos, vale? Que non utilizamos a lingua como debemos utilizala. Polo tanto, bueno, penso que
se ten demostrado que en certos públicos, como o público infantil, o público adolescente, a influencia do acceso a contidos audiovisuais na lingua propia pois é esencial e que ademais dá resultado. Entón, bueno, falaremos agora de como foi evolucionando a traducción cara ao galego, sobre todo, me parece que dos nosos convidados de hoxe, todas traducidas cara ao galego e non dende o galego. Pero, bueno, é esencial ter acceso a todos os tipos de contidos, vale? Eu quería facer unha pequena precisión sobre o título, bueno, son bastante repugnante, pero a traducción cultural no audiovisual é traducción, porque non hai ningún modo de comunicación que non sexa cultural, vale? É unha cousa que lle repito moitísimo aos meus estudantes. Traducción é comunicación, comunicación é cultura. Non hai ningunha traducción que non sexa cultural. Ninguén pode comunicarse prescindindo da súa cultura. Polo tanto, é certo que no ámbito da traducción se percibe moito máis esa dimensión cultural porque a cultura xorde en contraposición con outras. E a cultura é contraposición, é contraste, é intersección, digamos, vale? Entón, é certo que a dimensión cultural dos produtos audiovisuais se ve moi ben cando se van traducir, vale? Ou se percibe mellor. Bueno, dito isto, quero dar a benvida aos nosos convidados de hoxe que se presentaron antes. Penso que teñen un perfil moi complementario, teñen perfis complementarios, porque están en distintos ámbitos, vale? Traballan en distintos ámbitos. Dende María, que traballa para digamos, os medios máis modernos, máis recentes, refírome, a Samuel, que traduce para subtitulación para grandes producións de pantallas grandes, e Charo, que será a que máis sofre seguramente co que producimos as traductoras e os tradutores, porque é a que se ten que encargar despois de adaptar os nosos textos para a dobraxe. Ela é actriz e tamén é directora de dobraxe e penso que hoxe aportará bastante nesa faceta de adaptadora de textos audiovisuais, do que nós facemos despois que hai que aínda quitar, engadir, modificar para que sexa aceptable, non? Entón, bueno, penso que coa vosa axuda todos imos comprender mellor hoxe como traballamos as traductoras, os tradutores, as persoas que se encargan das dobraxes. Entón, para esa primeira visión, gustaríame que nos contásedes un pouco como traballades cada un de vós, que tipo de ferramentas usades, que exixencias tedes, que condicións laborais, que se pide, etcétera. Cales pensades que son os condicionantes das vosas especialidades, digamos? Cal é o condicionante de traballar para subtítulos e plataformas, os condicionantes de festivais, estreas, etcétera, e os condicionantes da adaptación, sobre todo, dos textos que producimos para a dobraxe. Volvo a agradecer esta oportunidade porque moitas veces aos tradutores e ás traductoras danos a impresión de que se percibe o noso traballo como un don que está na nosa cabeza e que temos a sorte de falar linguas e por iso somos capaces de traducir, pero como veredes, detrás de todo isto hai un traballo que se fai de diferentes maneiras, segundo o que se queira conseguir. Empezamos por María, que che parece? Vale. Moi ben, pois cando queiras contanos un pouco como é o teu traballo. Bueno, eu son María, son traductora audiovisual e, como dixo, pois traballo principalmente para plataformas online, facendo subtítulos, pero tamén fago traduccións para dobraxe, sobre todo para a galega. E, bueno, eses son maioritariamente os meus dous sistemas de traballo. Eso sí, todo a galego sempre. En canto a Netflix, pois ten varias empresas intermediarias que son as que se encargan de levar a cabo eses subtítulos en galego. Esa empresa ten un programa específico para as linguas cooficiais. En cada equipo hai pois unha serie, no de galego creo que somos sobre 9 persoas aproximadamente, que somos as que nos encargamos pois de subtitular pois as series, as películas, as estreas máis recentes. Tamén hai outras empresas, eu, bueno, estou nunha delas, e traballamos todo na nube. Netflix ten unha plataforma que é a que usamos
non descargamos absolutamente nada, todo é na súa plataforma, está a película, está o modelo de subtítulos e nos creamos uns subtítulos a partir deses. Tamén temos que crear un glosario de termos de cada película, de cada serie, por exemplo, para que haxa coherencia ao longo de todas as tempadas ou ao longo de se hai outras películas, pois o que sexa. Ese glosario é compartido tamén cas persoas que traducen para dobraxe. Cando Netflix tamén encarga unha traducción para dobraxe a outros estudios de dobraxe, por exemplo, pois son primeiro os tradutores para dobraxe os que cubren eses termos, os que poñen eses termos nese glosario, e despois os de dobraxe temos que obligatoriamente usar eses termos, non se nos permite cambiálos tampouco, temos que usar eses. Si se poden facer modificacións sempre e cando teña unha base, haxa un motivo, ou estea mal, calquera cousa, pero sempre xustificado e sempre comentando pois, ca persoa que este ao cargo deso. Por exemplo, en Netflix non traducen os títulos das películas, das series, dos capítulos, non traducen os títulos. Entonces, bueno, por esa parte a xente pois, moitas veces non sabe que existen esas series, esas películas, o que sexa en galego, porque que non teñen acceso, tampouco traducen a interfaz. Entonces, bueno, traducen, pero tampouco promocionan, ninguén se entera de que traducimos eso, pois temos que ser os tradutores e as asociacións moitas veces que dicimos que existen esas cousas traducidas porque ninguén o fai. Despois, tamén hai unha cousa que normalmente, cando faz unha traducción, hai unha persona que che revisa sempre, evidentemente, porque un traductor solo non fai nada, ten que haber sempre unha persona que che revise. Que pasa? Pois que nos subtítulos para Netflix prescinden desa persoa, non hai ningunha persoa que revise o teu traballo, en este caso de subtítulos, para dobraxe non sei, pero en subtítulos non existe ningunha persoa que revise o teu traballo e a revisión é un paso moi importante e, bueno, non se debería en ningún caso prescindir del. No caso da dobraxe, a miña experiencia son a través de empresas que traballan para a TVG. Bueno, o sistema evidentemente é moi distinto. En este caso sí que nos envían a película, o guión, e nos temos que crear un guión a partir deso, en galego, que despois yo pasamos á directora de dobraxe, neste caso como é Charo, e xa ela, a partir dese guión que nos enviamos, pues, fai os cambios pertinentes e todo necesario para despois que se dobre en sala. E tamén incluímos pois, as pronuncias posibles de termos pois, que, ou persoas que son en outro idioma pois, para facilitarlle despois o traballo. E por último, xa acabo, tamén tanto sexa para dobraxe ou sexa para subtítulos, pode haber pois, campos totalmente distintos. Tanto podes estar especializado en unha serie en abogacía, como pode ser de médicos, de pesca, do que sexa. Entonces tamén en galego temos recursos limitados, porque é galego, entonces pois se queres encontrar como se chama pois un peixe que vive en Asia, pois igual non o encontras a primeira. Entonces, o que tens que facer pois, é que contrastar recursos, combinar un con outro para, ao final, pois, intentar encontrar o termo exacto en caso de que a atopes. Porque, bueno, iso tamén é complicado. E xa lle cedo paso ao seguinte. Moi ben, moitas gracias, María. Despois volveremos, penso, sobre esta cuestión dos recursos limitados, porque, claro, o galego que ten é que ten menos recursos que outras linguas porque están menos desenvolvidos, somos menos e ao final importamos menos sempre, Claro. non? Entón, despois, bueno, pensa, sempre, unha pregunta que podes contestar agora ou despois, sempre traducides do idioma original? No. Ben. Penso que isto tamén iba a falar Samuel, quería dicir algo da lingua ponte, quizás. Sí, melón considerable. É un melón Haberá que considerable, abrir pero nalgún momento. melonazo. Pois, Samuel, contanos un pouco como é a túa experiencia.
Sí, bueno, hola. Eu estaba pensando agora, oindo a María, non, que se esta charla fose hai 10 anos, probablemente ela e eu diríamos cousas bastante similares, porque eu creo que o mundo das plataformas, da televisión tamén, e o mundo do cinema, pois traballábase de forma máis similar hai 10 anos. Pero logo pensei e dixen, hostia, pero que isto se fose hai 10 anos, eu non estaría falando de subtitulación para cinema, porque seguramente creo que non se facía. Tal vez se fixo nalgúna época anterior a eu dedicarme a isto, pode ser, cando había máis salas e demais, pero eu creo que en 2014 non era posible ver estreas cinematográficas en salas de cine en galego. E con estes bois temos que arar, non? É dicir, esta é a situación un pouco, era a situación cando eu empecéi. Entón, agora mesmo pódense ver moitas películas subtituladas ao galego en salas, non moitas. Tamén é certo que tampouco é que se poida ver moito cinema en xeral subtitulado a ningún idioma en salas, non? Hai algúns cinemas en Galicia, mellor que pode haber 8, así que botan este tipo de películas, e que boten algunhas en galego, pois haberá deses 8, pois a mellor hai 5 ou 4, non sei. Tampouco son todas as películas, son unhas cantas, e agora contovos un pouco como se decide, non? De onde veñen estas iniciativas. Non, cando se decide traducir unha película, a iniciativa pode vir da produtora, pero eso é complicado, é dicir, eso co galego pasa poucas veces, non? Tería que aí normalmente se utiliza o inglés, porque é a lingua que se utiliza máis para presentarse a festivais, ás veces ao mellor quizáis o castelán ou o francés, pero o galego é raro, non? Tería que ser mellor unha produtora que tivese interese pola lingua, pero que faga películas que estean noutros idiomas e que tampouco sexa en castelán, porque entón non se traduciría, non sei. Haberá casos, mellor pelis en portugués, pero bueno, non coñezo moitos. Pode vir a iniciativa desa distribuidora, non? Normalmente, pois, a distribuidora é quen se encarga en xeral da subtitulación das películas. No caso do galego, sí, é unha vía, non? Hai algunhas distribuidoras, como por exemplo Atalante, como por exemplo Lost and Found, bastante recentes, que traballan en galego, algunhas máis, outras menos, algunhas por épocas todo, outras por épocas pois, un pouco menos, en fin. Pode vir por aí tamén. E despois pode vir pola exhibición, non? Iso sí que non adoita pasar noutras linguas, pero en galego sí que pasa, non? É dicir, que un pouco as propias salas, os propios lugares de exhibición sexan os que decidan traducir o galego, poñer as películas dobladas en galego. Eu empecé a traducir, a facer traducción audiovisual no 2015, creo, a raíz da apertura da sala Numax, no, de Santiago, que empezou a poñer algunhas películas en galego. Entón, a partir de aí xa seguín un pouco neste mundo, non? Pero accedín a través de aí. Por que o fan? Pois basicamente non sei como dicilo, por militancia, non sei, probablemente non por cartos. Bueno, sí, supoño que si hai unha demanda, non? Por parte de certo público, pero de alguma maneira non é algo que se vexa como un negocio, non é algo que se vexa que a xente faga por cartos, non? De onde veñen os cartos para este tipo de traballos? Normalmente veñen de subvencións, creo. Pode que haxa alguén, algunha distribuidora mellor que o faga pois, tamén por interese ou porque... Pero en principio veñen normalmente de partidas. Eu coñezo dúas, unha por unha banda de Secretaría Xeral de Política e Lingüística a través de subvencións nominais, non? Por exemplo, a de Numax empezaron así. De feito, dabanlle subvención para facer 6 películas ao ano ata 2023. A partir de 2023 pecharon esa villa, non? E empezaron bueno, como que agora dan algúns cartos a finais de ano, remanentes e tal. En 2023 estrearonse 2 películas, 3 películas, en 2024 vanse estrear 2. Non sei se vai seguir así a cousa baixando ou que, pero bueno, esos son os números, non? E despois hai unha partida, polo menos da Deputación da Coruña, non sei se outras deputacións tamén hai, para distribuidoras. Entón, moitas veces as distribuidoras beben de aí. Despois, que percorrido teñen estes subtítulos? Normalmente se les propón ás salas, é dicir, se les ceden ás salas a posibilidade de poñer a versión galega ou poñer a española, como prefiran. No caso de... Bueno, a maioría das salas en principio elixen a versión española, pero cada vez hai algúns cinemas onde se pode ver, a mellor non sempre, pero se pode ver a galega, non? A parte da sala Numax, pois a sala Dúplex, a sala de Ferrol, a sala Códex de Lugo,
o Cine Tamberlik de Vigo creo que tamén pon algunhas. Despois está a Filmoteca de Galicia, que tiña tamén un servizo propio de subtítulos subcontratado a unha empresa de Valencia, pero agora cando hai unha versión pois tamén a emiten, creo, normalmente. Despois disto, sí que hai certo hai un pouco vasos comunicantes respecto o sea, coas plataformas, non? Hai plataformas non como Netflix, porque teñen o seu sistema propio, pero, por exemplo, Filmin ou así, ou Movistar. Bueno, Movistar non tanto. Filmin, se a distribuidora ten a ben facilitarlles a versión galega, cousa que non sempre pasa, Filmin incorpora. Non é moi fácil de atopar, pero aí está algunhas veces. Despois hai outros como Movistar que son máis belixerantes contra o galego, non? Entón, ás veces, sí que lles chegan películas con esa opción e optan por non poñela. O caso da película Estiu 1993 de acabase de olvidar o nome da directora, perdón, Clara Simó? Carla Simón. Emitiuse no cinema, fixen eu a traducción, despois pasou a Filmin, estaban os subtítulos en galego accesibles, pero despois foi premiada, fixose máis coñecida, dobrouse tamén, porque antes non se dobrara, e cando pasou a Movistar non puxo a disposición os subtítulos galegos, pero existen, non? Despois o proceso é basicamente ti recibes basicamente a película, ás veces nos peores casos recibes a película e nada máis, tens que traballar de oído, con estreas é complicado, non adoita pasar iso, pero ás veces con ciclos o mellor ou tal, sí que recurren a iso. Outras veces recibes tamén unha transcripción, un guión, bueno, algún apoio escrito na lingua orixinal, entón ti tes que facer os tempos e demais procesos técnicos, e outras veces recibes xa unha plantilla dun subtítulos feitos, que tamén o ideal sería poder modificala. Ás veces se pode, normalmente en cinema se pode, en televisión entendo que menos veces se pode. Entón, ese é en principio o material. Tamén é certo que o que debería primar sempre é a película, non? E sempre o audio, e non esquecer que é unha traducción audiovisual e que ao final ás veces é como acabas caendo un pouco nesa traducción de plantillas, non? De feito, unha estrea sobre todo cando é unha estrea que se subtitula en galego, case sempre xa hai un subtítulos en español, e moitas veces temos acceso a subtítulos en español. E ás veces, se subtítulos en español, eu casi prefiro ás veces que estean mal, porque entón, bueno, utilizo un pouco os tempos, pero fago a miña traducción. Pero ás veces están moi ben. E cando están moi ben, ás veces é difícil decir, joder, por que vou pensar eu se que realmente esta persoa en castelán atopou unha solución perfecta e ás veces, pues esa solución xa funciona. Ben, este é un pouco, e despois utilizamos programas propios, non? Co subtitulación pasa unha cousa curiosa, que hai programas gratuítos e hai programas carísimos. Non hai un intermedio, non hai un programa de 200 euros. Hai programas de 0 euros, pero que teñen unha serie de limitacións. E despois hai programas a partir de 1.300 ou así, o que teño eu costou iso. Despois hai uns tamén moitos máis caros, non? De 6.000 e tal. Bueno. Entón, este en principio é o proceso, non? Despois, unha vez que está feita a traducción, idealmente pasa unha persoa que fai unha revisión, ás veces fai unha revisión só lingüística, sen ter acceso ao vídeo, e despois pasa unha serie de procesos técnicos, non? O DCP e demais, depende, ás veces tamén se proxecta directamente, o mellor en VLC, se hai algo para museos ou demais. Vou deixar aquí porque me estou pasando de tempo, pero despois xa seguimos. Podes seguir outro pouco, se queres. Sí, no, pero bueno, aí acaba un pouco o proceso máis técnico. Moi ben. Charo vai nos contar algo un pouco diferente, porque está na seguinte fase. Pasamos de fase e aí está Charo para coller o que chega e ver o que hai que facerlle, digámoslo así, por simplificar, non? Contanos un pouco, entón. Hola. A ver, vou primeiro resumir no que poida o que é como se desenvolve o proceso da dobraxe, porque moita xente sabe que é a dobraxe por riba, pero non sería capaz
de describir como é ese proceso, non? Entón, digamos que cando unha distribuidora, pois un Netflix, calquera deles, ou unha televisión, calquera tamén, a española, a galega, a vasca, ou mesmo pode ser, pois, non sei, bueno, iba a dicir, a Warner, por exemplo, ou a que traballaron moito aquí, a Columbia, cando eles aínda eran o cliente. Entón, como nas películas, desde agora chamarémoslle o cliente. O cliente, que é moi diverso, como acabades de ver, porque pode ser potentísimo a ser unha pequenísima produtora familiar que consegue seguir adiante con moitísimo esforzo, é a que encarga un traballo de dobraxe. Entón, escolle unha empresa de dobraxe para realizalo. Vouvos dicir primeiro o que é a dobraxe, pero vou no ler, porque son capaz, vou no ler, se trouxera lente sería fantástico, pero malo será que non acerte. Dobrar é sustituir mediante un proceso de grabación de voces interpretadas as liñas de diálogo dun produto cinematográfico ou televisivo por outro equivalente nun idioma diferente ao da obra orixinal. É, polo tanto, unha forma de traducción. Eu penso que é moi importante saber o que é iso. Cando estás dobrando, estás traducindo, estás participando de un proceso de traducción audiovisual. Quedara en que o cliente encarga a un estudio de dobraxe facer ese traballo. Quen me dera saber por que elixe tal ou cal estudio. Non teño nin idea. Pero vamos ter en conta que non sempre é nin por calidade lingüística, nin porque posúa detrás unha historia de facer moi ben os traballos, nin porque saiba que ali se traballa seriamente, nin porque haxa xente que fai unhas mesturas salientables, nin por 1000 razóns positivas máis. É por outras razóns, que poden ser de que é 200 euros máis barato hasta que o meu primo foi un día por ali. Hai situacións moi extrañas para cando un cliente decide buscar un estudio de dobraxe. Non é o caso da Televisión de Galicia, que desde hai uns anos pois ten un concurso público aberto onde aparentemente sí que se fai unha distribución, segundo diferentes criterios da propia Televisión de Galicia, fai pois 5 ou 7 produtoras, acorda traballar con 5 ou 7 produtoras aproximadamente. Antes, a primeira levaba case o 40% do traballo, a segunda baixaba o 17%, antes estou falando de hai 14, 15 anos. Agora xa é un pouco máis proporcional. Entón, aí, digamos que son outros criterios, tamén os descoñezo. Non sei exactamente que pon nas liñas que definen a calidade, non? Pero no caso de distribuidoras grandes como Netflix, como tal, aí hai como se empezas a rañar e, bueno, atopas de todo. Chegamos en que xa está o produto na empresa de dobraxe. Ben, a empresa de dobraxe vai designar un tradutor para traducir ese produto. Os criterios con que os escolle, pois tamén dependen, pode ser desde o chou a este cobra 3 céntimos menos ou a esta persoa xa traballou, ten moi boas referencias, fixo tal, fixo cual, pois voulle dar esta oportunidade a esta persoa, a aquela, dependen os criterios. O tradutor, cando vai traducir, bueno, aí estaredes tradutores e por aquí hai, en teoría a imaxe do produto a traducir é o guión orixinal. Xa eles vos contarán, ou por aí, se queredes, o esperpento que pode ser algún guión orixinal, porque pode traer
todo menos o que están dicindo na imaxe, non? Como vedes, sabemos ben como é o proceso. Unha vez que o tradutor entrega a traducción, ou un pouco antes, quizáis, o estudio nomea un director. Dicir que o director de dobraxe a día de hoxe é o responsable do produto final. É dicir, se lle van pedir contas a alguén, é o director de dobraxe, independentemente de onde estea o erro na cadea ou tal, non? O director pois, vai dirixir na sala aos actores que escolle, según ben pode, para facer esa dobraxe. E, ademais, habitualmente fai tamén o traballo de adaptación. Ou facía. Agora xa non é tan común que faga o traballo de adaptación o director. Tamén o pode facer un adaptador que a empresa ten contratado, un traductor ou a filla de un amigo que se lle dá moi ben. Quero dicir que hai tamén diferentes maneiras, non? O axuste e a adaptación do texto non é exactamente o mesmo. O axuste sería, que é o que hai que facer para que o texto entre en sala, sería conseguir unha sincronía perfecta entre o que o actor en idioma orixinal está dicindo e o dobrador está reproducindo. Pero unha sincronía non me refiro solamente á labial. Hai a sincronía labial e hai unha sincronía interna de personaxe. É dicir, non importa que vayas con el nos boqueos, que collas bilabiales, que tal, se realmente o que está reproducindo non está mostrando a intensidade coa que está pasando no idioma orixinal. E tamén unha sincronía de coherencia. Non vale que no orixinal falen de Beethoven e ti digas, pois aquí quédame moi ben dicir que é Vivaldi, porque está aí en off e non se vai saber moito. Hai que ter unha coherencia de personaxe tamén. Eso sería o axuste. Hai moitas normas para o axuste, para que os actores poidan sincronizar ben. Pois poñer on e off, pausas simple, doble, triple, hai, o sea, podes poñer adiantar, atrasar, texto pisado, eu poño moito CP, cambio de plano, porque dá moi boa referencia para entrar, non tes que andar pensando en nada, sabes que ao cambio de plano entras a machado, que dicimos, aí entras a machado, moitos ou ningún, dependendo tamén do que queira facer o axustador. Tamén vos digo que canto, bueno, non o vou dicir. O certo é que, bueno, podes utilizar moitos símbolos, pouco, regular. O caso é que acabes tendo un texto que sirva para que o actor de dobraxe se sinta cómodo, seguro e tranquilo diante do reto que supón ter pois, un actor maravilloso diante que o fixo estupendamente e que a ver se ti o estragas o menos que poidas. Aí xa sería un bo traballo, non? O axuste, digo, a adaptación é outra cousa. A adaptación é unha escolla persoal, profesional, pero persoal, onde ti decides escoller entre palabras ou entre frases que son parecidas e caen igual de ben no texto, pero decides escoller a que ti crees que máis acae nesa situación e para ese personaxe. É dicir, é algo moito máis comprometido persoalmente. Tamén non é o axuste, pero a adaptación moito máis. É dicir, a min pódeme caer igual de ben dicir xuntanza que reunión. Pero escollo xuntanza. Por qué? Pois como diría Sinchan, porque me peta. Quero dicir, se eu podo utilizar xuntanza, que é unha palabra galega e que se vai diferenciar da de castelán, por que vou utilizar reunión tendo esa de meu? Este é un exemplo moi básico, pero hai centos de frases e de expresións, centos de cousas. O axuste tamén é, perdón, a adaptación tamén é, que nós ao final chamámoslle sempre a todo axuste, tamén é para quen lle toque. Quero dicir, de nada vai servir que ti fagas con toda a ilusión unha frase e que a poñas nun texto dicindo, ai, que ben vai aquí, vai quedar moi ben,
eu estou recordando agora unha que era exactamente pola punta do nabo. O sea, que dicía, vas facer tal cousa, xa, pola punta do nabo. Pero ollo, hai no que saber dicir. Entón tamén depende de que actor vai a facer esa dobraxe, porque se dis esas frases, bueno, digo esta e hai millóns de exemplos, pero non está ben dita, mala cousa fixeches, era mellor que puxeras, non quero, porque ia quedar moito máis propia, non? Cando xa temos o texto adaptado, axustado, os actores, e xa está todo preparado, entramos en sala con xornadas de 6 horas e media de dobraxe. 6 horas e media de mañá, 6 horas e media de tarde. Sí, podes estar 13 horas traballando, sobre todo o director, porque os actores, ao mellor, ven un, fai os seus takes e marcha, e ven outro e igual, pero o director ten que estar ali todo o tempo. Poden ser 13 horas ou algo menos, pero poden ser 13 horas. Por qué? Porque isto ven de horarios dos anos 40 adaptados a ciclos teatrais que había naquel momento, moita xente que traballaba no teatro. Non sei de onde ven, pero sei menos a onde vai que agora mesmo haxa xente que teña que traballar 13 horas. Non ten xeito. Quero dicir, iso habería que de algunha maneira regulalo. Unha vez que tes a dobraxe feita, que dirixiches os actores, que tal, que toca un visionado de control. É dicir, están todas as frases? Non, quedou unha de Pepiño. Chama a Pepiño que veña que hai que dicir antes de entregar esta película. Non quedou nada, bueno, pero isto daqui quedou, isto podía quedar mellor, isto non queda moi chulo, a ver se lle facemos tal. Pois de quen é? É de Mari Carmen. Pois Mari Carmen xustamente ven mañá a facer un documental. Vale, pois aproveitamos que ven Mari Carmen para corrixir esa frase. Que che parece que está todo o mellor que se puido facer? Porque pasa como falaban eles, non? Os tempos son os que son, a produción é a que é, bueno, polo camiño vas deixando cousas que a veces é imposible conseguir. Unha vez que tes todo iso, entregaslo a empresa xa o ten de mau, pasan a facer unha mestura, os técnicos de mestura maravillosos a maioría, imprescindibles todos, porque poden sacar unha cousa que soe moi ben ou que soe verdadeiramente mal e vaias a cabezazos contra as paredes. Eles digamos que coordinan e montan todo o traballo que fixo o técnico de sala, que tamén hai que ser moi bo e ter moita paciencia, porque non sabedes a cantidade de veces que un actor de dobraxe se engana e ten que volver outra vez. Este se engana que acabo de dicir é unha das miñas eleccións, por exemplo, en vez de equivoca. Equivoca existe en castelán, engana para o sentido de equivocarse só en galego. Eu prefiro enganar. Por qué? Porque me peta. Outras veces teño razóns mellores, que as de Xinchán, pero quero dicir que aí están, non? Podería dicirvos, pero bueno, se queredes facer despois preguntas, anécdotas, porque as hai moi bonitas e chulas, sobre a adaptación. Porque aí é onde directores de dobraxe, actores de dobraxe e tradutores deberíamos estar en continua conversa, falando de que se é mellor isto ou aquilo, que eu prefiro esta maneira, non me poñas isto que non mo van saber dicir, esa é unha frase que se pode utilizar, isto é moi rebuscado, no, ou mira, é para nenos, vamos lle dar aí un pouco de vida ou un pouco de tal. E a veces hai moita colaboración. Eu recordo en concreto en Xinchán que a xente que estábamos gravando ali todo o mundo paría ideas moi divertidas e que daba o produto para metelas e para aproveitalas, non? E, bueno, non vou dicir máis porque se logo nas preguntas, se queredes, facemos algo máis. Moi ben. Bueno, xa que estás falando da colaboración entre traductoras e equipo de dobraxe, seguramente
algunha traductora ou algún traductor quedaría algo fastidiado porque lle cambiaron o seu texto, que tamén eran as súas escollas persoais, non? E igual estuvo pensando media tarde en cal era a palabra e despois foi ver o produto e cambiáranlla. Entón, Sí, sí, é verdade, é canto, claro, verdade. Sí, sí. canto, aínda que eso fose unha situación ideal a que ti comentas, canto intercambio hai entre, por exemplo, María e ti? María faeche as traducións para Eu con dobraxe, María non tiven a sorte de traballar de momento, non? pero a verdade é que eu son das que, bueno, e aquí hai 2 tradutores que o saben, porque temos traballado moitas veces xuntos, ou 3, xa non sabría dicir, porque algún nin o coñezo, coñezo de correos electrónicos e Sí. tal. Eu pregunto moito e a min gústame moito que eles manden notas e que fagan un traballo bo, porque todo o que sexa colaborar vai ser bo. É verdade que a veces pelexamos, Mm. é verdade, porque isto non se di na miña terra, isto tal. Eu recordo este era un corrector lingüístico, que eu puxera nun texto, pois imaginade, vou por unha manchea de verzas. El dicía que manchea non tiña esa acepción, e dicía: "Pero como non a vai ter? Se o oín 1000 veces na miña aldea, fulanito vai coller unha manchea de tal". Estuvo mirando, mirou en non sei onde, e el mesmo dixo: "Tes razón, sí que ten, pero úsase na zona occidental, na oriental non e tal". Bueno, aprendes mogollón de cousas, se queres, verdadeiramente axustando e atendendo, porque hai xente que sabe moito, e hai xente que ten moito interese no traballo que fai. Aprendes moito comunicando con eles. Eu, por exemplo, recordo, bueno, despois porei un exemplo, se non lle importa, a Manuel Arca, que o vexo ali atrás, de un exemplo de notas que el me mandou de puñais polas costas, que os dous dicíamos que bonito sería traducido por puñais afiados, e non puñais polas costas, que é un castelanismo. Pero, como se traduciu así en castelán, pois prefiren manter o título máis parecido. Pero ia comentar, por exemplo, con Rosa Moledo, que a vexo ali, que cando tivemos unha serie para pequenos que se chama Os Super 4, creo que a están emitindo agora, ela traducía, e as voltas que lle demos o nome dun personaxe en francés, Etincelle, que buscábamos a ver que tal, unha cousa que brille, unha cousa que tal, e ao final quedounos, eu creo o bonito faísca. Que todo eso son cousas que a min gústame moito comentar e que me comenten, pero tamén é verdade que hai a directores que non lles gusta nada, que din: "Non me complique la vida, a min mándame o texto, punto pelota". Entonces, bueno, depende. Ben, isto lévanos á preocupación pola calidade, non, do produto final. Isto demostra unha preocupación pola calidade do produto final. Canto nos podemos preocupar? Que se considera calidade? Porque se vamos ás condicións das empresas, e ademais sabemos que agora cada vez está todo en maus de empresas máis grandes, máis grandes, máis grandes, que van collendo unhas e outras e outras e outras. As condicións moitas veces son, bueno, tú, calidad é que fagas o que che pido. Iso é a calidá. Se fas o que che pido, o resto dos controles danme igual. Control de calidá é que todo vaya segundo eu quero. Pensades que traductoras, adaptadoras, empresas, público, ten os mismos criterios de calidade na cabeza cando se pensa no produto? Que opinades? A calidade é outra cousa. Eses quebradeiros de cabeza que nos di aquí Charo, páganse? Como se pagan? Cales son as condicións das traductoras e tradutores para a subtitulación, para a dobraxe, etcétera? Hoxe en día. Quen quere empezar? Empeza ti, María. Buf, eh, a calidad non se paga. Non se paga. Podes botar... Ao fin e ao cabo, ao cliente non lle importa. Hai moitos clientes que non lle importa, dinche: "Eu necesito isto para mañán". Xa, pero que se cho fago para mañán, pois que che vou entregar? Da igual, que sea para mañán. Bueno, pois entrego cho para mañán, pero vas ter o que vas ter.
pero é que hai a moitos que non lle importa. Por exemplo, xa mezclando un pouco de accesibilidade, os subtítulos para sordos, é que eu teño clientes que me din, ti mete todo, o todo o que din ti pono, da igual, que pase, non pasa nada. Para facernos unha idea, os caracteres por segundo normalmente no subtitulado normal son como máximo 17. Vale. Eu teño clientes que me obligan a poñer en subtítulos para sordos 25. Me van ler moito. 25, eso non pode ser. O sea, non hai persona que poida ler eso. Ademais, sendo Menos en eso, verdad? accesibilidade. Que non adquiren a lingua da mesma maneira. É dicir, Sí, o bueno, sea, en fin. Ben, isto é unha parte da resposta. Ademais piden 25 porque simplemente porque na lei UNE esta, pues está, pues pon que unha recomendación a velocidade, que din que mellor 15, pero como é unha recomendación, bueno, por isto non vai quedar fora, pues veña 25. Ou eu creo que a calidade directamente non se paga, non, no momento que ti traballas. Eu creo que sí que de alguma maneira o mellor a longo prazo quero pensar que aínda así, non? Quero decir que non sei, que conta contigo, cos teus servizos, pois vais contar con máis gustos se ti proporcionas un traballo de calidade. Pero a min intrígame máis saber que entende a xente por si todos entende o que formulabas o que preguntabas ao principio, non? Que si todos entendemos o mesmo por calidade. Eu creo que sí, pero creo que non teño moi claro se é unha cousa sempre consciente, non? Por exemplo, en subtítulos, en subtitulación, e sobre todo en subtitulación que tes que facer ti un pouco de cero, onde tes que facer tamén toda a parte técnica, non? Todos os tempos, onde non tes unha plantilla sobre a que traballar, que aí sempre podes responsabilizar e decir, non, pasar unha plantilla así, bueno, cando fas ti todo, de alguma maneira, claro, ti estás tendo en conta cousas que dis, pero quen se vai fixar se isto salta un cambio de plano, no? Que en principio non debería? Quen se vai fixar se a liña máis longa é a de arriba, se a liña máis longa é a de abaixo? Dicir, porque hai este tipo de regras, non sei se todas as persoas que estades aquí estades familiarizadas co proceso. Pero creo que ao final sí que notas, é dicir, alguén que non se dedica a isto non vai dicir, había uns subtítulos que saltaban un plano, non, eso non o vai dicir ninguén, pero sí que ves algo raro. Eu creo que ves algo raro, cánsaste. Uns subtítulos que pasan moi rápido, cánsaste mellor cando estás vendo, non sei. Claro, eu agora son incapaz de poñerme de poñer os ollos de alguén que non o sabe facer, que alguén non sabe ver iso, pero de estar con xente, vendo cousas, sí, non? A veces a xente di, os subtítulos eran un pouco raros e tal, claro, eran raros, eran unha puta merda porque estaban feitos pues, técnicamente dunha forma moi trapalleira, non sei. Entón, home, eu creo que por aí sempre creo que é interesante, non? E é certo que nos últimos anos, o mellor en determinados ámbitos, sobre todo, nos afixemos a ver cousas de mala calidade, non? Subtítulos, por exemplo, falábamos antes de filming. Filming, cando os subtítulos se los pasa a distribuidoras, tamén. Pero ás veces collen subtítulos, eu non sei ben de onde os collen, se son legais de todo, pero hai cada cousa por aí en cine clásico, sobre todo, que vaya por Dios. Entón, ante algo así, claro, eso de alguma maneira, ao final, sabes, velos, 1 ano, 2 anos, 3 anos, estás anos vendo ese tipo de subtítulos, non sei, despois chega un momento, faitos unha máquina e ao mellor dixo, bueno, pues mira, máis ou menos, eu entendo máis ou menos de que vai a película e tal, pero, bueno, para min ese non é o noso traballo, é dicir, ese é outra cousa, non? Xa que falas diso, aínda que o foro do ano pasado foi o que foi dedicado á inteligencia artificial, vamos meternos un pouco nesto tamén, porque como convenzo eu a unha empresa que quere aforrar cartos de que traducir ao galego e encargarllo a unha persoa é mellor que traducir, facer unha traducción automática ao castelán e despois dicirlle, bueno, dátame o que vexas para que vaya. Ademais, nuns subtítulos que despois vai ser difícil atopar, que non sabes nin se están e que non necesariamente se van ver. Entón, como convenzo eu do factor humano cando vou ler tamén, porque outro día encontrei un anuncio moi interesante, anuncio da Asociación Nacional de Empresas de Traducción e Interpretación, que nos anunciaban
en grande, en letras ben grandes, unha ferramenta de creación de vídeos multilingües mediante dobraxe automática que transcribe, traduce e xera voces en 6 idiomas. Ujú. Hai de todo. Como convencemos? Que facemos? Cales son os puntos fortes do traballo das persoas que verdadeiramente poden axudarnos a convencer a quen queira gastar os cartos, porque se non nos quere gastar, non nos vai gastar, a quen queira gastar os cartos de que realmente lle vai salir rendible, porque el vai non medir en termos de rendibilidade tamén. Lle vai salir rendible que o faga unha persoa. Unha persoa que teña afán de lograr un produto de calidade. Mm. Claro, A ver, é que a cousa vén de moito máis lonxe, moito máis atrás. Quen decide facer esa película, de onde saca os cartos para facela, quen son os que lle dan as subvencións, con que criterios se lle dan ata chegar ao final. exacto. Nós estamos falando agora mismo do final, non? Pero é moi importante Sí, perdoa todo o de atrás. que te interrumpa un momento solo, porque deso iba tamén, deso quería falar, pero podémolo xuntar todo, da cuestión da accesibilidade, non? É dicir, Pablo dicíanos, hai que pensar na accesibilidade desde o principio, desde o inicio, hai que ter unha idea do que vai ser o produto. Em, Claro, esa idea ten que estar para accesibilidade de todo tipo, non? Por exemplo, non pode ser que a última hora me digan: "Bueno, e si eso fai tamén os subtítulos para persoas xordas", non? É dicir, dende o inicio pensades que isto se contempla e como se contempla e como convencemos nós co noso traballo de que se faga ben. É unha miña experiencia que é moi longa, porque empecé a traballar cando empezou o sector, no ano 85. É que os cartos xa acabaron na metade do camiño. Mesmo os cartos que hai para facer a versión galega, ou tal, eso, bueno, eso alá quedou moito antes do final. Entón, cando chegan eses problemas, cando chega de: "Ai, es que había que hacer unha versión en gallego", ou "Ai, mira, que nos piden de la tele subtitulado para sordos". Mira, aí xa non hai un peso, entón aí xa é, todo a perdas, como se suele decir. Entón inténtase, palialo, poñer ali bótalle barro, ali bótalle non sei que, a ver se vai cadrando, a ver se damos chegado ao final. Cuidado, non todos os casos son iguais, estou poñéndome no peor, hai xente que non. Eu, no caso de por que queremos unha persoa humana, facendo ese traballo, eu desde logo teño claro. Xa no caso da adaptación sempre digo, cada tradutor ten un estilo de seu, cada un é diferente. Eu xa non agora, que hai 25 anos, na segunda folla sabía se o traducir a María Alonso, ou se o traducir a Rosa Moledo, ou se o traducir a Iroa, porque cada quen ten un estilo propio e debe conservarse. E penso que non se debe perder no proceso de adaptación, que ten que haber sempre iso. Por qué? Porque a tradución non é un acto técnico, é un acto creativo. Penso eu que é unha profesión creativa, igual que a dobraxe é unha recreación é un acto creativo, é unha recreación de algo que creou xa outra persoa. Nunca vai haber unha impronta persoal nunha máquina. Nunca. É imposible, porque só podería haber unha, a do que a creou. Pero, en cambio, 4 tradutores farían sempre 4 traducións con un punto diferente. Eu penso que desde a traducción é o que se ten que pelexar, a creatividade. Só unha persoa pode ser creativa. Non me importa que a unha máquina lle metan 4 cousas ou 5, non. Eso é como facer un prospecto dun medicamento. E en canto aos traductores automáticos, bueno, que vos vou contar? Traducen, rompeu a tibia por rompeu a morna, é dicir, bueno, unha cousa horrible que eso, que nunca terá a alma de un traductor como os que temos aquí. É que ao final é unha cuestión tamén un pouco de filosofía da linguaxe, non? Quer dicir, pensar que cando falamos ou que cando traducimos estamos aplicando unha serie de estadísticas, é dicir, eso
esa achega ten, o mellor pode cubrir algúns ámbitos, pero ten unhas limitacións grandes. E no caso audiovisual ten esta limitación, é dicir, o que non se pode esquecer o que comentaba antes, é dicir, estamos traducindo textos audiovisuais. É dicir, unha máquina destas de inteligencia artificial que traduza tería que estar vendo o que pasa. É dicir, sin ver o que pasa, está traducindo un texto. E enfocar unha traducción audiovisual como está traducindo un texto, creo que é un erro, e é un erro que xa, é dicir, xa está mal desde o principio, non? No momento que traballas así. Faga unha persoa ou faga unha máquina. E despois, o galego, non sei ata que punto, mesmo aceptando todo iso e que se poida traballar con este tipo de ferramentas, non sei ata que punto o galego está suficientemente digitalizado como para ter eses recursos. A movida esta do proxecto Nós e tal, din que utilizan textos portugueses, digo, bueno, o sea, eu quero dicir, respeto e simpatía máximas polo reintegracionismo e tal, pero non creo que, por exemplo, nun rexistro coloquial textos portugueses se poidan achegar a un galego coloquial válido, actual. E perdón por meterme neste xardín, que non é a miña Estamos intención. metendo moitos xardíns hoxe. Claro, o caso do galego aquí, bueno, de algo tiña que servir ter unha lingua minorizada tamén. Non temos suficientes recursos para ter esa cantidade de texto que é necesaria para crear eses modelos de linguaxe, que, bueno, sempre son simplificadores. Polo momento, polo menos, son modelos simplificadores. Pero xa estamos usando modelos simplificadores, porque no momento en que a calidade pasa pola coherencia entre todos, coherencia ou repetición. Eu sempre vou ao mesmo exemplo, porque me molesta moito nos famosos programas de decoración el concepto abierto. Es unha casa de concepto abierto. Que va a ser? É unha estancia diáfana, queres decir? É diáfana, non é de concepto abierto. Hai unha palabra que se chama diáfana en castellano que a podes usar perfectamente aí. E como na memoria está de concepto abierto, pois hasta o fin dos tempos va a ser unha casa de concepto abierto. E agora a xente tamén compra casas e failles adaptacións para facelas de concepto abierto. Bueno, moi bien. Diáfana, chámase. Ten unha palabra, é que dicir, entón tendemos a simplificar, porque é máis fácil, así parto en 7 o texto, doullos a 7 distintos e fanmo igual porque garanto de alguma maneira a coherencia, pero elimino a creatividade, non? Entón, bueno, benvidos ao capitalismo, quero dicir, é unha cousa que é así. Entón, como xa vamos un pouco agotando o tempo, vamos pasar á parte das mensaxes para a industria, xa que é o foro da industria. Imos pasar á parte das mensaxes das traductoras, adaptadoras para a industria. Cal credes que é o futuro? Non vos pido a 20 anos, porque non se sabe o que vai pasar. O futuro máis próximo da traducción audiovisual ao galego e dende o galego. Vou facer aquí unha pequena cuña tamén. Que pediríades? Que solicitaríades da industria como tal? Eu penso que, por exemplo, vou meter dúas cuñas. Unha é a da accesibilidade, vale? A da accesibilidade penso que é esencial. Non sei que pensades vos, pero eu creo que estamos nun momento no que hai distintos aspectos da sociedade que chaman por unha accesibilidade maior para todos os públicos, porque a sociedade galega envellece, pero moito. Vamos ver todos peor. Eu xa vexo mal, pero dentro dun pouco irei peor, ou irei peor. Ao mellor venme ben os subtítulos, unhos subtítulos ben feitos. A sociedade actual é unha sociedade ruidosa na que estamos vendo contido audiovisual todo o tempo. Ou porque hai moito ruido, ou porque non podo facer ruido, poño subtítulos moitas veces para suplir a voz. Entón, estas medidas que tradicionalmente se concibiron para persoas con discapacidades, verdadeiramente penso que poden ter un percorrido maior do que teñen agora. E penso que, ao millor, na industria teñen que ver esta cuestión, non? Estáse vendo xa na dos videoxogos, por exemplo. Na dos videoxogos estáse tendendo a unha maior accesibilidade precisamente porque os xogadores de videoxogos envellecen. E antes eran persoas novas e agora teñen 50 anos xa. E os de 50 xa non son de 20. Bien.
E eses igual cando teñen 70 tamén siguen xogando e teñen menor capacidade auditiva, visual, etc. Isto por unha banda. E pola outra, no caso do galego, no que vos ia preguntar pero non fixo falta, parece que é necesaria unha certa convicción, militancia ou subvención, no seu caso, ou exixencia legal, que vai pasar? Porque, por exemplo, na formación de tradutores, na miña universidade, a Universidade de Vigo, cada vez recibimos máis presións. Os grupos de galego son pequenos, os grupos de galego non son rendibles. Quizáis poidades eliminar algún grupo de galego. Bueno, imos eliminar a combinación francés-galego. E iso xa pasou. Próximamente vanse eliminar outras 2 materias de galego e non vexo moi lonxe que se elimine a formación en galego. Exclusiva en galego. Pode ser que exista formación bilingüe, cada un que escriba no que queira, pero é posible que isto teña unha data de caducidade. Bueno, pode que sí, pode que o evitemos, que o consigamos evitar, non o teño nada claro, a verdad. Non o teño nada claro. Que vos parece estas cuestións? Cal é o futuro para vos? Isto é un pouco o futuro como eu vexo. Bueno, para empezar, a nosa lingua é o galego. Se queremos ter cousas en galego, temos que ter profesionais capacitados que sepan realizar ese traballo. Se non hai ninguén capacitado para facer ese traballo, non imos poder ter nada. Non ten ningún sentido que queran eliminar pois, esa formación en galego, na nosa lingua, se cada vez aínda por riba fala menos xente galego, se queremos fomentar o uso de galego, se queremos que a xente fala galego e consuma en galego, non poden eliminar formación en galego. O sea, non ten sentido. En canto á accesibilidade que dixestes antes, creo que hai un requisitos mínimos xa na televisión, plataformas, de subtítulos para xordos e de audiodescripción. De audiodescripción eu creo que non existen. Eso está completamente olvidado. O sea, ninguén se preocupa polas persoas que non poden ver. Subtítulos para xordos aínda bueno, sí que hai, non vou dicir bastantes, hai algúns. Pero bueno, aí aínda hai algo. Despois sí que non só son necesarios para persoas que non poden oír, como dicía, en ambientes con sonido, pos os subtítulos. Estás nas redes sociais, a maioría dos vídeos teñen subtítulos. Que pasa? Que tamén, bueno, hai cada tipo de subtítulos en redes sociales que non che dá tempo a ler absolutamente nada. Van cada palabra, colores, cousas, historias por todos os lados, e xa non sabes o que lees. Ese é outro tema tamén, bueno. Isto non nos vai dar tempo hoxe, me parece. Non. xa che deixo que continuedes. Si, eu descoñezo un pouco o ámbito universitario, tampouco sei moito que responder. Eu, no meu caso, teño a sensación de que vivo un pouco xa nese futuro, non? Porque é certo que nos últimos 2 anos notei unha caída grande no meu... Bueno, fago outro tipo de traballos, non? Traballo en castelán tamén, para algunha plataforma, para Arte TV, bueno, teño outros... Pero o que son as estreas de cine en galego, cada vez teño menos destes traballos, non? E non é que non os teña eu porque os faga outra persoa, que non se fan. Entón, bueno, sí, un pouco esa sensación. Eu creo que aplicar un enfoque cuantitativo en canto que compense, claro, non pois sí, non compensa, quero dicir, todo o mundo entende castelán, ben, pero tamén en 2015 tamén había isto, quer dicir, tamén xa pasaba e de alguma maneira iniciouse un pequeno movimento de que se empezaron a traducir algunhas cousas, entón, bueno, o feito de que agora non se faga, bueno, ao final, eu que sei, son decisións políticas e, claro, terían que cambiar cousas a outros niveis, moito máis alá da industria e moito máis alá da traducción. Pero quero dicir, tampouco entendo que cousas... Claro, o da universidade entendo que no momento que se pecha unha liña, pues, volvela a abrir é moi complicado. No mundo xa directamente laboral, bueno, claro, ao mellor deixa de haber estreas 5 anos e logo volve a haber. Pero, bueno, tamén é certo que ao mellor algúns non estamos aquí para velo, non? Quer dicir, chegará un momento que bueno, haberá outras vías. Gustaríame ser máis optimista e é un optimismo moi, moi moderado o que podo ter.
En canto ao da universidade, eu non sei, xa poderíamos dicir, xa polo dereito, por que non pechamos? Quero dicir, o Eso vai sea, ser o seguinte. ao levar tantos anos nisto como levo eu, cando abriron a escola de traducción, dixemos: bueno, que ben, vai saír de aí xente que teña un nivel moi bo de idioma, de galego, de castelán, vai porque hasta daquela había, bueno, había xente, casos moi salientables de xente que se formou a si mesma e que tamén son tradutores. E hai algúns boísimos como en traducción literaria, non? Que non estudaron en ningunha escola. Pero tamén había xente que, bueno, cando eu empecé non había un galego normativo. Contaríavos centos de anécdotas, como por exemplo de un director dicindo: "Fervenza, pero e isto que es? Fervenza que es? Eso será que hierve el agua, isto que pon aquí?" Unha traductora boísima, porque era boísima, que dixéronlle, ou dixémoslle: "No, no, eso é unha cascada". E non podemos decir cascada. A ver, quero dicir eu que houve unha evolución ao longo de tantos anos que foi dura, dura, moi fodida, porque moita xente quedou polo camiño por non se dar preparado. Desde os anos 2000 cara a aquí, 2007, 2008, todo iso empezou a ir para atrás. E quero dicir que a moita xente da que xa levamos tempo, sorpréndenos moitísimo o baixísimo nivel, sinto dicilo, de idioma galego da Escola de Traducción de Vigo. Pero horrible, horrible ata o punto de que dis, pero, de feito, eu preguntei, pero teñen clase en galego? Alguén, non sei, dalles alguén galego? Igual pasa coa ESAD, porque claro, nós tamén vemos xente que ven facer probas e tal, pero non, a xente galego falante non vai a esa escola a estudar traducción, porque despois, bueno, atopamos de todo, e atopamos xente boísima, pero o nivel é moi malo, moi malo. O que deberían facer no canto de quitar clases de galego é poñer máis, desde o meu punto de vista. E en canto á xente nova que vos dedicades á traducción e a non tan nova, igual, para min a solución pasa sempre por diferénciate da máquina. Diferénciate. Ti tes o teu o propio criterio, ti es o que vas crear este texto e pon unha impronta túa nel. Iso require moito traballo, moita dedicación. Está pagado? Non. Nin a dirección de dobraxe, nin dobrar, nin axustar. Pero tamén sempre poño o exemplo. E se algún leu a novela, perdón que me estendo, El diario de Alicia, creo que se chama, dun autor inglés, está moi ben. Bueno, é que me recorda algo que pasa aí, non, nesa historia, que despois de 1000 peripecias, a unha persoa, unha dentista, a unha rapaza, igual non é de Alicia, igual xa me estou enganando de título, aténdea de balde. E despois de todo o malo que lle leva pasado ao longo da vida, hai unha película desta historia. Ela sorpréndese e di que o que a ela alucina é que alguén a queira atender de balde. É dicir, o que nós estamos conseguindo é que a rareza sexa que haxa alguén que porque lle peta o queira facer ben. Entón, eu penso que aí é onde non sei se é bo esperar que veñan moitas mans a botarnos unha man de axuda, non sei. Esperemos, a ver. Se vos parece, agora abrimos un turno de preguntas para que as asistentes e os asistentes poidan facer preguntas. Creo que o da calidade para min é algo xa perdido, quero dicir, afecta a todos os ámbitos, non é só na traducción. Ben. Manuel, este é un dos vos alumnos, este dos vos. Un destacado da Home. escola. Boa tarde. Eu quería facer unha reflexión un pouco por dous fíos diferentes, non? Por unha parte, Charo falaba aí das escollas que fai na adaptación, non? Que ás veces cuestionan, pois, non cuestionan, pero sí que abren un debate co traballo da persoa que elabora a traducción. Entón, eu quería vos preguntar, en concreto, a María e a Samuel,
como traballades en galego a cuestión da diversidade de rexistros, non? Porque sabemos que no campo, pois, na sociolingüística que todos coñecemos, hai certas clases sociais que tradicionalmente, históricamente, se resistiron a falar galego. Entón, digamos que o galego pode ter, aínda, en algúns casos, unha marca de popular, unha connotación, sen dúbida, iso, de carácter sociolingüístico, non pola propia motivación da lingua, non? Entón, como xogades vós a recrear rexistros nas vosas traducións? Eu teño que dicir que traballei nos últimos anos, a parte de como traductor audiovisual, como revisor das dobraxes o galego de Netflix, e teño que dicir que o nivel neste aspecto era bastante, digamos, limitado, que non había, pois, tal vez unha sensibilidade que debería existir neste aspecto, non? Noto que isto na dobraxe, non? Pero no subtitulado para Netflix, falando de calidade, sí que percibo que hai moita xente nova que está saindo da Facultade de Vigo que, por desgraza, non ten o nivel de galego mínimo de corrección gramatical e léxica. Xa non estou falando da pregunta que vos lanzaba antes, non? De cuestións de rexistros ou de estilística, senón de corrección gramatical e léxica. Entón, vexo que realmente hai un problema, eu non sei se depende da formación na facultade, quero pensar que non, ou que tamén ten que ver coa situación sociolingüística do galego. Polo tanto, en fin, a pelota tal vez estea repartida en varios campos. Non sei se me expliquei coa pregunta que lancei ao principio. Iso por unha parte. Tamén coñezo persoas que revisan para Amazon Prime, que fan a revisión lingüística das dobraxes e subtitulación en galego, e comentan o mesmo, que ven auténticos disparates, como, por exemplo, que falábamos antes, o de deslizar, como era? Escorregar. Que nunha pantalla poñía escorrega para non sei que, escorregar. Quer dicir, e iso todos os días, vese todos os días. Entón, iso por unha parte. Non sei se quedou clara a pregunta. E despois, para Charo, sí que lle quería facer outra pregunta respecto ao campo da actuación, da interpretación. Ti falabas nun guión, non? De poñer unha frase como pode ser, creo que era polo carallo arriba ou algo así. Pola punta do nabo. Pola punta do nabo. Ben, entón, Pero unha podía pregunta. ser polo carallo arriba. Polo carallo arriba, vale, moi ben. A miña pregunta, desde a ignorancia, é: se un actor, que se supón que ten que ser versátil, non é capaz de interpretar esa frase, é problema do galego, do actor, da adaptación? Onde está o problema? É un problema de país? Esa é a pregunta. Grazas. Non sei se me expliquei, desculpade, non estou moi elocuente. Sí, creo que sí. Vos. Despois falo. Bueno, eu, por exemplo, sobre o tema, sí que hai, non? Como un pouco unha tendencia a neutralizar os rexistros en galego, que é algo que noutros idiomas non se fai, as razóns son múltiples. Unha delas, que creo que non mencionaches, é tamén os recursos, non? Os recursos que están disponibles, os recursos que os profesionais consideramos válidos e consideramos canónicos, que tamén son deixan bastante que desexar a ese nivel. Eu non quero poñer contraexemplos, porque creo que non é moi elegante, non, de outras persoas, pero vou poñer un contraexemplo meu, propio, que é unha das primeiras películas que eu tiven que facer, que tiven que subtitular, era unha película que non sei se alguén de aquí viu, que se chamaba Bonte de Fille, de Céline Sciamma, que se traduciu como Girlhood, o sea, Girlhood en inglés, pero mantivo o seu título en inglés. Ben, eran unhas rapazas nunha banlieue de París, nun barrio das aforas de París, un barrio popular, negras, moi urbanas, cun perfil moi urbano. Eu dicía, hostia, claro, que este rexistro en galego como se mantén? Eu aí tirei por o meu recurso foi un pouco tirar por... Bueno, mirei de onde sacar, como inventar de alguma maneira un galego urbano, tirando de certos elementos como cancións ou, non sei, propia, por exemplo, o vocabulario caló que se incorpora a veces desde o castelán, pero creo que eso é un elemento que habería que incorporar e desta burra non me baixo, pero bueno, é outro debate. Utilicei esas cousas e ao final metín, cando falaba dos pais, como Dagón, utilizaba expresións así, que son moi dese ámbito, eu utilicei purila. Claro, a día de hoxe vexo eso e digo, pero tío, o sea, non, unha dobraxe o mellor sí, pero que un subtítulos, é dicir, chama demasiado atención, non sei. Eu creo que ás veces temos un enfoque moi lexicocéntrico.
creo. Temos o mellor un pouco de fetiche polo dicionario, un pouco de fetiche polos glosarios, tal vez pola formación, non sei. Eu creo que o léxico é un elemento importante, pero creo que hai outras formas, non? E creo que un pouco ao final a clave e a forma en que eu enfocaría ese problema a día de hoxe sería velo máis pola sintaxe, non? E traballar máis a sintaxe, traballar máis a fraseoloxía, traballar máis a pragmática lingüística, non sei. A semana pasada, por exemplo, saliu unha, non sei, era como algo como en plan de, imagínate, chegas a unha panadería e preguntas é lo último e tal, entón dille, I guess so. O sea, entonces, bueno, podes decir, supoño. Pero bueno, está ben, supoño, pero podes decir, serei. Eso último, serei. Como, non sei, pero pode ser. É dicir, ese futuro, por exemplo, ese é un uso que eu non sei se se está documentado, non sei se o vas a topar nunha gramática, pero bueno, está na práctica lingüística. Incorporar algo así, ás veces, creo que dá leva máis a un rexistro coloquial que o mellor utilizar unha palabra, non? Un substantivo no canto do outro. Non sei se me explico. Bueno, esa é un pouco a miña forma de velo. O tema do rexistro coloquial para obter, xa non recursos, sino que non só nos podemos, non fiar, sino non ten que ser o dicionario a nosa Biblia. No canto coloquial non vas encontrar nunca en dicionarios nin en recursos o que vas ter que poñer. Moitas veces, o que podes facer tamén é apoiarte na fala, en xente que fala galego, evidentemente. Pode haber moitos castelanismos, evidentemente non é para incluir castelanismos, senón para recoller máis ben esa fala galego máis non antigua, sino que máis arraigada á terra, por alguna forma dicilo, que non está recollida en ningún sitio, pero que sí que existe e que a xente utiliza. Despois o que dicías dos subtítulos de xente que sale da carreira, moitos casos, e coñezo casos, que é xente que fala castelán, pero que traballa en galego sen ter unha formación en galego. Entonces, que pasa? Pois que ten erros gramaticais, léxicos, sintáxicos, de todo. Algo que vexo sempre é que os obxectos directos poñenlle sempre a preposición a, que non vai aí nunca, pero é que sempre está. Sí, é que falamos de erros que non superan ningún Celga 3, quero dicir, No. é que é unha cuestión que en principio co segundo de bacharelato temos un Celga 4, non? Aí está. Claro, é que é unha reflexión de país, quero dicir, non Sí. estou sinalando co dedo a ninguén, No. senón que entristéceme isto. Igual que me entristece que unha profesional como María Alonso Seisdedos, que desde o ano 85 estivo traducindo audiovisual, é Premio Nacional de Traducción, nada menos, tivese que deixar o audiovisual polas condicións económicas e precarias que atravesa este sector. E creo que iso hai que dicilo, porque é así de triste. Pero, perdón por cortarte, María. Nada. É que me fervo o sangue con este tema. Eu, bueno, como aludida tamén na formación de traductoras e de traductores, penso que é unha cuestión pois do que falábamos antes, da percepción da calidade, que a calidade hoxe non importa. Sí, xa sei que importa, pero a percepción é que non importa. Non importa. Dá igual que vayas comprar uns zapatos, que encargues unha traducción, que a fagas. Se entiende, non? Dinme a min moitos alumnos. Pero se entiende. Bueno, teño que facer un esforzo extra en entender, porque teño que saber que non lle puxache til a unha palabra que sí que tiña, teño que entender que querías poñer unha coma onde non a puxache, e ao final entendo, ao final porque teño boa vontade, pero non se trata de que como profesional teñas que pensar en que a persoa que vai recibir eso vai ter a boa vontade de entender o que ti querías decir. Non, ti és profesional, ti tes que poñer correctamente o que tes que poñer. E moitas veces directamente é desleixo, é dicir, bueno, enténdese, eu sei non facer millor, pero tampouco paga a pena, non? Eu entendo sempre, eu digo, a ortografía traédela de primaria, non é unha competencia universitaria, a ortografía é unha competencia de primaria. Pasastes primaria, pasastes secundaria e chegastes a unha universidade. Non é unha cousa que haxa que traballar na universidade, hai que traela posta. Aínda así, acaban a carreira, van facer un traballo e cometen erros ortográficos. É inadmisible, efectivamente. Pero, bueno, claro, é un
unha especie de concepción do que é o que teño que facer, e tamén se me pagan pouco, tampouco vou facer nada mellor. Non fagas, se non vas facer ben. Non o aceptes. Paganche pouco, non queres que che paguen pouco? Di, non, gracias. Estoy a tope. Eu quixera dicir que, por exemplo, en canto á concepción de idioma, entre os anos 80 e 90 houbo unha batalla aí moi importante pola mellora do idioma e polo respeto. Moita xente quedou no camiño e outra expeliuse, que pa qué, para seguir aí. E mellorouse moito, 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 pero moitísimo. E non hai máis que ver a evolución de dobraxes desa época. Mellorouse na traducción e mellorouse na propia dobraxe, en sala. A partir do ano 95, do 2000 e un pouco para aquí, eu volvo ver cousas e escoitar, que non estou dicindo que os dobradores non teñan eivas. Estou volvendo a escoitar cousas que hai 30 anos, pero 30 que non se escoitaban. Bueno, eu recordo hai 30 anos a unha directora dicindo: "Escribín un informe de la gallega que hai que quitar las as", precisamente do que falaba el. Pero como que hai que quitar las as? Pero donde? Sí, que non se dice a. A ver, non o estou inventando, estaba dirixindo, esa persoa dirixía a dobraxe, pero hai 30 anos. E agora hai cousas que se están volvendo ver. Volves escoitar frases en galego con tonicidade final. Preguntasmo? Pero como? Tardouse moitísimo tempo en conseguir algo que eu vexo que se está deturpando Bueno, a unha velocidade acelerada. E o que me preguntaba Manuel, de quen é a culpa? Pois do cha. Quero dicir eu, que aquí cada un vai a votar a outro. Desde logo é culpa do actor, que nese momento non era capaz de facer unha cousa en galego, pero porque el non era galego falante. Claro. E sí que dobraba en galego, aí, así, de xente non galego falante que dobra en galego, pero algúns fano moi ben, pois porque aprenderon non ao mellor a nivel de xente moi boa, pero que están aí, pero outros non, despois de levar unha vida. Por eso me enfadara eu tanto aquel día na sala, pero tamén é culpa do país, sí. É que é o culpa do descenso de país galego tamén. de persoas galegofalantes é preocupante. É que En canto cal aos é erros, o nivel de lingua materna que temos que ter? Claro, cantos teñen xa o galego como lingua materna? É unha lingua aprendida, igual que chegas a un nivel de alemán, de inglés, de portugués, de italiano, pero en moitos casos é unha lingua aprendida a posteriori, coa formación, non dende a infancia. Non ten o nivel de lingua como para ser creativo nesa lingua mellor. en É todo dicir, hai un descenso evidente, quero dicir, non... eu penso que en todo caso a xente que queira traducir en galego, desde o meu punto de vista, ten que saber galego, ten que dominar o galego normativo, aínda que logo el elixa para outros aspectos da súa vida outro tipo de galego que o pode elixir, por suposto, pero se traballas para un cliente en galego normativo, tes que saber galego normativo. Eu coméntollo aos traductores e traductoras coas que traballei, porque tamén é verdade, eu vexo xente que está empezando, que tal, pero que quere facelo moi ben, e que se informa, e que traballa, e que é xente nova que ves que está disposta a facelo moi ben, e que non tiveron unha boa formación, desde o meu punto de vista. Como estamos chegando ao tempo xa de rematar, non sei se hai algunha intervención máis. Boas, a ver, eu son profe de educación infantil vense dando durante toda a xornada o tema de que a coeducación en castelán e en galego ten que vir precisamente da base do meu nivel educativo. Hai moitas medidas que veñen da Xunta que se aplican na escola, pero tamén hai que ter en conta que os nenos aprenden por modelos da casa. A ver, a nosa xeración medrou co xabarín. De feito, o xabarín tivo tanto bombo que nos meus anos de carreira analizábamos na materia de psicoloxía, analizábamos debuxos do xabarín como Sinchan,
chegamos a analizalo en plan, isto é para nenos ou non é para nenos, que decidimos que non, pero bueno. Ao final víamolo todos os nenos, non nos pasou nada. A cuestión é, ala entonces había pois bastantes producións en galego, Sinchan, Gatocán, Bola de Dragón, moitísimas. E agora ves os nenos pois que ven os Pijamasks, Bluey e todo iso, a versión en castelán ou en castelán ou en español latino. A miña pregunta despois disto é como estades a ver dende os estudios de doblaxe, dende a dobraxe, canto é o volume de producións que están entrando para ser traducidas a dobraxe a galego, de contenido infantil? Gracias. Pois non é a porción máis pequena de traballo que entra. Hai bastantes series de animación que o problema non é a cantidade, ou sí, pero o problema é onde as dan, que as dan na Galega 2 a horas intempestivas. Pero se falamos de maltrato, falemos das películas, que as dan ás 2 da mañá en pase en horario abierto. Quero dicir, cando ti fas o que fas non por unha convicción, senón porque o tes que facer, mal imos. En canto a tema infantil, eu diría que se queres hai bastante. Non ten unha páxina, agora sí que creo que hai en a galega, creo que aí colgan cousas e tal, pero eu seino por pequenos que había pola casa que é moi difícil, era moi difícil atopar os capítulos, pero había bastante cousa, O que pasa que quitaron todo da canle principal e metérono na secundaria. Entón, aí xa é maltratar o produto desde o primeiro momento. E claro, xa o difícil que é competir con tropecentas canles de Boeing, non sei que tururú que dan todos os días, tal, xa é difícil competir con iso para que ti ainda agaches debaixo dunha pedra o que fas. Sí, ali atrás. En canto a Sinchan, eu creo que é para todos os públicos. É para contestarlle a ela que hai nas plataformas precisamente están primando máis traducción ao galego de produtos infantís. Sempre que van a dobrar algo en galego, Netflix, Amazon ou por aí, priman sempre antes o produto infantil porque sabe que se consume. Porque o gran problema do galego no audiovisual está en que non se está consumindo. Estáse facendo cousas, pero cada vez menos, e isto acabará parando. Pero hai un problema poblacional. A xente non ten amor polo galego. Por moito que vos empeñedes en dicir o galego, o galego, o galego, na universidade acabará morrendo se as empresas non lle ven unha utilidade a iso. As empresas están para ganar cartos. E se non gañan cartos, non vai haber nin dobraxe nin subtitulación ao galego. Entón, o primeiro que temos que facer cando hai un produto en galego é consumilo. Porque nós facemos o que podemos para publicitalo. Xa sabemos que nadie nos vai botar un cable por ningún lado. Pero se vos decimos, estamos facendo isto, por favor, por lo menos, poñede o chisme que corra. Ainda que non o vexades, que corra, porque se fan estatísticas. E Netflix está dicindo, isto non se está vendo. O sea, nós díxonolo. Isto non se ve. Amazon é o que máis está invertindo, pero tamén vai chegar un momento en que vai dicir, isto acabouse. Se non houvese unha lei audiovisual, non se dobraría nin se subtitularía o que se está facendo. Entón, o primeiro que temos que facer é unha reflexión colectiva como poboación que fala galego. Se non queremos o galego e se non o consumimos, non vai haber máis galego. O único que vai quedar é a Televisión de Galicia. A Televisión de Galicia está en mínimos. Está encargando, como dicía ela, está encargando moitísimo para infantil. Maltrata as películas, maltrata co horario, é horrible. Pero xa sabemos, ou polo menos intuímos o que quere facer co galego, que desapareza. Temos a ventana das plataformas. Temos que usalas.
O sea, se vos poñen unha película en castelán, que é moitísimo máis cómoda vela en castelán, igual. Pero, coño, tamén hai que facer un esforciño en facela en vela en galego. Porque estamos traballando para iso. E traballamos polo amor á arte moitas veces, E traballamos pola calidade. A calidade, o que ti decías, eu penso que non son da tua opinión. A calidade gustanos a todos. Porque cando vemos un bolso bonito, dices, ai, que bonito é. E sempre dicimos que bon ollo teño. Sí, e Que é o canto máis costa? caro. E despois de canto costa? Bueno, é porque nos gusta, porque ten calidade. Home, Se está mellor cosido con un charramangueiro, vamos polo mellor cosido. Bueno, pois no cine, no subtitulado, pasa o mesmo. Hai subtítulos que bailan, hai subtítulos que é unha delicia velos. Pero hai subtítulos que son un coñazo. Porque son un plomazo velos. Entón, hai que dar calidade, por suposto. E hai xente que dá moitísima calidade. Hai outra xente que non. Pero tamén temos que tirar un pouco polo noso. Entón, vamos a apoiar un pouco o noso. O sea, temos que facer un esforzo tamén colectivo. Nada máis. eu son das que vai o IKEA e deixa a caixa en galego despois. Poño a primeiro, despois quedo outra vez en castelán e deulle antes marchar. En canto, perdón, o que dicíades dos subtítulos que antes o comentabades vos, bueno, eu non pensar iso, pero, por exemplo, eu consumo moito subtítulo, moito, porque non quero que o veciño de arriba se queixe do alto da tele, e entón a determinadas horas eu poño subtitulado. Hai cousas espeluznantes, pero eu sí que o poño. Estou no vendo, mas teño o subtitulado de reforzo aí para tal. E que me acabo de acordar agora, a novela é El viaje de Felicia. O sea, non era de Alicia, era de Felicia, donde saquei o exemplo. Unha cousa, só Sí. reflexión final. Igual o problema é que estamos falando de consumir audiovisual. Ai, xa. Igual é ese o problema. Ai, xa. Iso xa o levo vendo moitos anos. Todos consumimos en vez de sentarnos a ver algo, Disfrutar. e escoitar, chegar á casa, deitarse ali e ver a tele sin esforzos de ai, Dios, que veo a versión en polaco con subtítulos en inglés. Bueno, pues veo o que queiras. Eu cando chego á casa, se me poñen no meu idioma, prefiero. Non vou facer alardes. Estou aí, e se é unha boa produción, ben traducida, ben dobrada, disfruto exactamente igual que se fose en polaco con subtítulos en japonés. A mí igual, non teño esa necesidade de un consumo VIP tampouco. É certo, Manuel, temos que pensar un pouco en que cal é o... Exactamente, o quiz da cuestión, non? Exactamente. E entonces resulta que todo o mundo, en toda España, ai, que bonito o galego. É que orgullo temos polo galego. Pero resulta que despois danche unha película dobrada en galego e non a ves. E dices, ai, fulanito traduciu tal película en galego, pero non se ve. O sea, que a ven fabas contadas. E iso non pode ser. O sea, eso ten que cambiar. Mentres non cambies a mentalidade, o galego morre. O sea, polo menos morre no audiovisual. Eu non sei, seguirá na fala, pero morre. Bueno, eso eu estudiei non no seu momento, vale, pero hai unha cousa moi curiosa, que a dobraxe infantil en galego é fantástica e a de adultos é horrorosa. Desde onde sacas No, é iso? unha concepción mental. É unha concepción mental que... Sí, pero claro que é maravillosa, pero hai unha concepción mental que di, ui, no, é que as dobraxes que son tan forzadas, son tan... No, forzada. O outro día estuve falando eu no meu ximnasio, porque sempre eu son así moi pelexona. Sí. E entón dixenlle, tedes que ver máis produtos en galego, que estou traballando para isto. E dice, ai, no, que o galego é moi bruto. Eso, É moi bruto, exactamente. pero precisamente o que temos é que cambiar o chip de que non podemos pensar que o galego é un idioma vasto, que é un idioma vulgar. Entón, eso tamén ten que empezar a cambiar desde a universidade. Ai, ten que empezar a cambiar desde educación infantil. Educación infantil, evidentemente. Pero, mentres non existe ese amor na rúa polo galego, isto non vai ir para arriba. O sea, isto vai durar o que vai durar. Pero non vai durar moito, porque a xente cánsase. As empresas, como non gañen cartos con isto, non vai seguir. No momento en que chegue certo partido ao poder e diga esta lei de audiovisual, trac, trac, acabouse. O sea, que nos quedan 2 telediarios,
Ben, imos pechando, me parece, non sei se hai máis, pero pasámonos xa un cuarto de hora do tempo. Sí. Estábamos a gusto falando do tema, pero estámonos pasando un pouco. Bueno, moitísimas grazas a todos por estar hoxe aquí. Penso que foi un debate interesante, hoxe coñecemos mellor a situación, ainda que non nos vamos moi animados, pero bueno, a ver se nos animamos e podemos potenciar un poquinho máis, e tamén damos a mensaxe neste foro para que nos axuden un pouquiño todos, non? Para tirar por isto para arriba. Moitas grazas, e unha das maneiras en que se pode tirar para arriba é que se saiba que hai produtos en galego, que se saiba, que non teñas que chegar ao último lugar de todos os subtítulos que hai en Netflix para chegar aos de galego. A ver se os encontramos un pouquiño máis arriba, que seguro que filtrando por ubicación se pode facer fácil. Moitas grazas a todos pola presenza e pola vosa participación. Grazas. Gracias.